Home, Lisardo! Estaba esperando... Como que dices? Manda calar. Manda che calar a ti, Lisardo. A mí me manda calar. Isto é peor que o de... Que Lisardo? Que pasa? Usted non é Lisardo. Quen eres? Elisardo vai para consulta, que o sei eu, home. Ostras, que tarde. Bueno, isto quedará para mañá. Vai ser moi tarde xa. Vai que ir marchando. ¡Ah! Lisardo, home, por Dios! Pero, como me entras así que parece que ven roubar, home, pero... Dios, pero que susto me dou. Aparte, pero que horas son de vir? Home, que son... Iba a ir ahora a cenar. Baixo voz, que non quero que me deixe ninguén. Pero que pasa? Que teño que lle consultar un tema moi íntimo. Un tema moi íntimo. Me dan as intimidades de usted. Veña, pase pai, ande, pase pai co consulto no momento. Pero non son horas, Non son horas que tiña ahora unha cena e ahora xa me lía aquí usted, un anaco. Bueno. Entón que... Que lle quere? Non vai o micro. Parece un farruco, parece un farruco. Ahora parece farruco. Ahora xa parece un valloso. Pois sí. Cousas do directo, que lle quere? Que? Entón que é algo moi íntimo. É unha cousa, como lle vou explicar? A ver, se é íntimo, escoite, se é íntimo, tranquilo, que aquí nadie vai dicir nada, Isto queda aquí... Isto queda aquí, Eu este un día nada tampouco, No. Acórdese do xuramento ese que teñen os médicos, o xuramento hipócrita ese. Hipócrita. Será hipocrático. Democrático. Digo yo, bueno. Pero a ver, que é o que lle pasa? A ver, tanto misterio. A ver, é que eu cando Generosa máis eu imos enfrutiñar, non sabe? Como? Que? Cando imos plantar os nabos. Cando van á horta, sí, que pasa cando van á horta? Que horta, home, que horta? Cando lle imos dar de comer ao pavo, non sabe? O galiñeiro, entonces. Xa para xa. Hai que dicir todo, ali xa o colleron hai media hora. Cando imos facer o amor, home? Home, pois, a ver, pois digan máis cousas claras, tanto misterio. A ver, fala claro, caramba. Que pasa? A ver, que lle pasa cando van fer o amor? Que me estás xa sacando a min da... A ver, pouco. Cando lle vou facer o amor a Generosa, sí, escoito os subios. É unha risa. Claro. No, porque igual usted a súa edad igual pretendía escoitar aplausos, ou? Ai. Se ría de min que lle fenda a cabeza. Calquera día leva máis uñas, Este é un tema moi serio, hasta non lle meteron o sonido a bastonazo. Perdón, Dios. a ver, perdón. Bueno, entón, que quere que lle faga o posa subios? Que vou querer, home, que vou querer? Quería ver se me pudera recetar... Un xarabe ou frenadol ou... A Viagra, home, a Viagra. A ver, vamos a ver, este tema falámoslo 1000 veces, non lle podo recetar a Viagra, non podo. Pero por qué? Pola edad, a súa edad non se pode, é contraproducente, entende? Pois, oigo, Pepe da Cima, somos dun tempo, ten a miña edad, e el di que o fai todos os días coa súa señora, entende? Xa. Entende? Pois faga usted con él. Pero como vou facer con el? Non entende nada, non ve que non podo. Non ve como ella non tensa, o paxaro non levanta o vuelo, está a cousa de capa caída. No, pero é que usted non me entendeu. Usted o que ten que facer é facer con él. Usted diga que o fai todos os días, aunque non o faga, diga que o fai todos os días, entende? Ai, que borracán. É unha miña vida, de verdad. Pero... Entendeu? Usted non se dá conta que lle contou unha trola como a Catedral de Santiago, home. Como vai fazer... O Pepe coloume unha trola. Como a Catedral, así. Ai, que o pareu. Así. A ver, pero para un momento. Pepe diría eso na taberna para quedar ben ali. Dixo, eu fago todos os días. Que vai facer, home? Mira, a súa edad... Usted pares a pensar, a súa edad, aparte, no estado lamentable que está usted. Está usted en estado catastrófico, como as casas, entende? Como vai facer usted o amor todos os días, home? Por favor, non me faga rir, caramba, non me faga rir que estás... A ver... Xa vexo que se está rindo de min. Eu ya xente, porque pa onde vai? E non me vai axudar logo, non? Mire, eso non lle arregla ni a Virgen de Lourdes, que vai alá, Ande. Pero mire, sabe o que lle digo? Ande. Xa buscarei outro médico, home. Home, por Dios, a xa ver se me falarei fixera... eu con Pepe da Cima a ver a que médico foi el. Usted é un canta mañana. Vai usted a Pepe ao médico, a ver se lle arregla. Pois xa irei. Ala, moitas gracias por nada. Espera. Que? Veña aquí.
Veña aquí, Vai pillaba. facer a receta, Sí, voulle facer a receta, mire. Xa sabía eu que... A receta sonlle 200 euros pola consulta, que eu non estou aquí para perder o tempo en payasadas de usted, entende? Pero- Da por riba. Oiu, usted sabe o que ten que facer usted. Usted Que? o que ten que facer é decir que lle paguei. Como? Entende? Non cobrarme. No. Decir que me cobrou, entende? E todos contentos. Sí, home, sí, faga como a Pepe, veña. Ala, arraña o Pero carallo. si xa... Non hai maneira que... Chaparrachá. Chaparrachá, Lucía Regueiro.